Aquilino Losada, apodado o Tinteiro, xunto co seu fillo Posío e a súa neta Ana María, retornan a Ourense tras moitos anos fora cun encargo moi especial para este Nadal. Papá. Victoria, Levantade os brazos, apuntade o ceo para berrar, que por fin... Esta familia chega a Ourense despois de ter emigrado e volve a Ourense polo Nadal coa misión que teñen por parte do Ministerio de Outono-Inverno, que lle dicimos nós, de poñer esta estrela que levan eles no motocarro no centro da cidade. O que pasa é que o Ministerio deulles unhas explicacións un tanto difusas, un tanto extrañas, non? Deulles casi como un acertixo que les teñen que solucionar para saber onde está o centro de Ourense. Ourensáns, Ourensás, a familia Losada, Ana María, Posío e eu mesmo, Aquilino Losada, coñecido como representante do Nadal do futuro. Entón, esa búsqueda que eles fan dese centro de Ourense levaos a percorrer a cidade, o casco antigo, a pasar por distintos lugares del, esa peripecia vai servir para, digamos, ensinar a cidade ou para mostrar esta cidade na que vivimos ou xente que a visita dun xeito especial, non? Dun xeito que nos faga, eu penso que mirala con outros ollos, redescubrila ou descubrila, non? Poderemos seguir a aventura desta familia en vivo os días 5, 7, 15, 16, 21, 23, 28 e 30 de decembro a partires das 8 da tarde, agás o sábado 23, que se adiantará ás 7:30. A saída terá lugar no Parque de San Lázaro. Facer ese chamamento a todos os ourensáns e ourensáns, pero tamén a todos os visitantes que temos este espectáculo preparado para eles, que será unha nota de color e de alegría dentro do que esta gran programación que presentamos con motivo desa gran capital do Nadal que é Ourense para todo Galicia.